O número de mortos achégase aos 2000 tras os terremotos en Venezuela. Co paso dos días, cada novo rescate toma a forma de milagre. A dor apodérase dunha poboación que contempla as ruínas da catástrofe. Desde Galicia, Inditex doa 3 millóns de euros en axuda. Galicia reclama ao Goberno Central que conte cas comunidades autónomas para negociar os próximos orzamentos europeos. Alfonso Rueda fixo hoxe balance do seu ano á fronte da delegación española no Comité das Rexións. O presidente da Xunta reclama que se manteñan os fondos para sectores clave como a agricultura ou a pesca. A Televisión de Galicia segue batendo marcas. Lidera a audiencia co 26,9% de cota de pantallas, segundo o último estudo xeral de medios. A franxa informativa do mediodía é líder con picos do 54%. Tamén a franxa da tarde, con este informativo que están vendo, e o prime time. A Radio Galega medra tamén un 20%. Boas noites. Remata o proceso extraordinario de regularización de inmigrantes e faino no medio de dúbidas sobre a súa legalidade. O Supremo suxire levalo á Xustiza Europea para saber se vai en contra do dereito comunitario. España consuma esta semana un éxito de gestión que legalizará máis dun millón de inmigrantes para sacar de la invisibilidad una realidad que existe en nuestro país de cientos de miles de personas que conviven entre nosotros y nosotras. Pero o Supremo activa o botón de alerta. Ten dúbidas sobre se choca contra a legislación europea e pídelle ás comunidades que o recorreron, como Valencia ou Aragón, que informen se están de acordo en propoñer unha cuestión prexudicial na xustiza comunitaria. Iso paralizaría o proceso. O Partido Popular séntese apoiado polo Alto Tribunal. Porque está haciendo exactamente lo contrario de lo que hacen todos los miembros de la Unión Europea. Lo que está claro es que hace cosas sin consenso, de forma unilateral, contra el derecho europeo. A Sumar non lle preocupa. No me preocupa en absoluto ninguna tarea que hagan los tribunales de nuestro país. E non lle ve percorrido. Dudo mucho que el Supremo vaya a anular ningún procedimiento de regularización. Podemos exixe ampliar o prazo o tempo que reivindica a autonomía de España. Cada país es soberano para aplicar la política migratoria que consideren. Xunto con esta regularización express, o Goberno pon en marcha un plan de integración migratoria. La exclusión, por tanto, no protege a nadie. Destinará 500 millóns de euros a formación, emprego e aprendizaxe das linguas cooficiais. Pois a Comunidade Valenciana acaba de anunciar que pide a suspensión cautelar desta regularización masiva de inmigrantes realizada polo Goberno Central. Insta o Supremo a presentar a cuestión prexudicial ante o Tribunal de Xustiza da Unión Europea. Considera que o Estado actuou de forma unilateral. As solicitudes desta regularización xa superan 1 millón, moi por riba das previsións do Goberno que calculaba unhas 500.000. Aínda poden presentarse as solicitudes ata esta medianoite por vía telemática. A Administración ten 3 meses para resolvelas. A política migratoria española vai a contracorrente da nova estrategia da Unión Europea que endureceu as normas de inmigración. O Pacto Europeo establece o retorno como única vía fronte á regularización. Bruxelas, María Calvo. Si, o novo Pacto Europeo de Migración e Asilo reforza os controis nas fronteiras, acelera os procedementos de asilo e fixa como norma xeral o retorno de persoas en situación irregular. Ademais, establece que a resposta á inmigración debe ser común e non decisión de cada Estado por separado. Por iso, a regularización masiva aprobada por España esperta desconfianza aquí en Bruxelas. Varios socios creen que pode favorecer os movementos dentro do espazo Schengen e desaxustar o novo marco europeo. Mentres a Comisión evita valorar o recurso que o Supremo estuda levar ante o Tribunal de Xustiza da Unión Europea. Falamos agora da chamada Lei de Netos, que permite obter a nacionalidade española a descendentes de exiliados. Alfonso Rueda critica a falta de información do Goberno sobre esta tramitación que non se fai, di, en ningún outro lugar da Unión Europea. O presidente da Xunta defende que os novos nacionalizados deberían acreditar o seu vínculo co país. Lo reconocemos y lo fomentamos y además favorecemos que los que quieran retornar a Galicia lo hagan. Pero precisamente defendemos ese vínculo y tal como lo está planteando el Gobierno, en mi opinión, estamos muy lejos de, en algunos casos y con esa extensión,
de poder acreditar ese vínculo que creo que es necesario y que todo el mundo defiende y entiende. Mentres, a crónica xudicial segue marcando o pulso da política nacional. Begoña Gómez pídelle permiso ao xuíz Peinado para saír do país. A muller do presidente do goberno ten retirado o pasaporte dende a semana pasada ao considerar o xuíz que hai risco de fuga. Begoña Gómez quere asistir ao cumio da OTAN en Turquía e á graduación da súa filla en Londres. O PP citará de novo a Zapatero na Comisión de Investigación do Senado a raíz da imputación da presidenta da SEPI. Tamén serán interrogadas a vicepresidenta terceira do Goberno, Sara Agesen, e a presidenta do PSOE, Cristina Narbona. Precisamente na Cámara Alta, hoxe foi a quenda do ministro do Interior. Grande Marlasca declarou na comisión do caso Coldo, onde defendeu a directora da Garda Civil e os seus encontros con Leire Díez. O PP denuncia que esas citas chegaron aos poucos días do ser nomeada. A los 2 días de su toma de posesión, Leire habló con la directora general y agendó su primera reunión. Dígame que no ha sido muy rápido, ¿no? A los 6 días se reúne y a los 2 días lo agenda. Perdone, vuelvo a reiterar mi confianza plena en la directora de la Guardia Civil por las razones que he expuesto. Entiendo que esos encuentros a los que hemos hecho referencia no tenían ningún contenido relativo a lo que es la trama objeto de investigación. A Universidade Complutense sanciona a Juan Carlos Monedero por acoso sexista. Suspéndeo un ano das súas funcións como profesor. A Universidade comezou o proceso contra o que fora fundador de Podemos a raíz da denuncia dunha alumna. A partir de aí, sucedéronse testemuños anónimos en contra de Monedero. En 2023, desde Podemos, recoñeceron a denuncia de 2 mulleres contra él por violencia sexual. Juan Carlos Monedero anuncia que recorreu ante a xustiza por esta sanción da Universidade Complutense. E no caso Kitchen, o fiscal presentou hoxe o seu informe de conclusións. Considera probado que houbo un operativo parapolicial criminal no ano 2013 durante o goberno de Rajoy para boicotear a investigación da Gürtel. E pide 15 anos de prisión para o que fora ministro do Interior, Jorge Fernández Díaz. Nada tenía que ver con la investigación del caso Gürtel, sino todo lo contrario. Estaba dirigido a obtener información y documentación que pudiera resultar comprometedora para el Partido Popular y para sus máximos dirigentes, y dirigida precisamente a boicotear, a obstaculizar aquella investigación judicial. Alfonso Rueda pídelle ao Goberno Central que impulse xa un mecanismo para que as comunidades autónomas poidan participar na elaboración do plan que presentará España en Bruxelas pro deseño do presuposto europeo que entrará en vigor no 2028. Rueda fixo balance hoxe no Congreso do traballo da delegación española no Comité de Rexións que presidiu no último ano. Na busca dunha xestión máis áxil, Bruxelas propón que no presuposto europeo que entrará en vigor no 2028 fondos como os da pesca ou a agricultura que antes tramitaban as rexións se integren nun único plan nacional. Alfonso Rueda pide ao Goberno que asegure a participación das comunidades na elaboración dese plan. Lo que propongo es un espacio de decisión compartida, negociar y coordinarnos desde el inicio. Esto va a evitar conflictos a posteriori sin ninguna duda y vamos a acertar y vamos a conseguir que estos fondos se utilicen de una manera mucho más eficaz. O presidente da Xunta reclama tamén que se manteñan os fondos por sector primario ou a cohesión ante unha previsible avisa diminución do presuposto europeo. Invertir más en defensa, en vivienda o inmigración, que no lo discutimos, no puede inevitablemente suponer invertir menos en cohesión, en agricultura ou en pesca. Rueda insiste en que o novo marco financeiro da Unión Europea debería garantir a cogobernanza de estados e rexións. Mais asuntos da nosa economía. Xa está en exposición pública o proxecto da multinacional SAIC en Ferrol. Permite coñecer que instalacións fará a multinacional chinesa e como funcionará o centro de montaxe de vehículos. Ten os detalles Xoel Rodríguez. Sí, un proxecto, Pablo, dunhas 450 páxinas que describe precisamente que nunha primeira fase se van a instalar neste porto exterior de Ferrol a zona industrial, tamén unha zona de oficinas, outra de almacenamento ou mesmo unha zona de probas tanto de calidade como de seguridade dos vehículos que aquí se van a construir. O obxectivo de SAIC segue sendo precisamente que os primeiros turismos saian destas instalacións no ano 2028 e xa para daquela estaría construída unha nova zona de almacenaxe aínda máis ampla. E ademais do proxecto xa é público tamén
tamén o estudo de impacto ambiental. A multinacional chinesa mantén o seu obxectivo de poder construir aquí alrededor duns 120.000 vehículos eléctricos e híbridos cada ano. O proxecto da multinacional chinesa do automóvil SAIC comezará coa construción da zona industrial no porto exterior. En principio, chegarán aquí as carrocerías xa pintadas. En 6 liñas de traballo ensamblarán e introducirán todos os componentes do vehículo, desde o motor e a tapicería ata rodas e instalación eléctrica. Tamén se construirá unha zona de oficinas e o circuito de probas dos vehículos que saian da planta. Cada coche pasará probas de control de calidade e seguridade. Neste espazo tamén haberá un almacén. Nunha segunda fase do proxecto está previsto construir outra área de almacenaxe maior en Caneliñas. Será necesario cando a planta de montaxe de vehículos estea no máximo rendemento. Producirá cada ano 120.000 coches eléctricos e híbridos da marca MG, a máis vendida en Europa da multinacional chinesa. O proxecto arrancará coa creación de 500 postos de traballo directos en 2028. Está previsto duplicar o cadro de persoal en 2 anos. Pero a maiores, este centro industrial de automoción podería xerar outros tantos empregos indirectos. Facenda publicou hoxe a lista de grandes morosos. Son 5.800 contribuintes que deben máis de 15.400 millóns de euros. Entre eles, varios famosos. Mario Conde, cun 1.900.000 euros de débeda. Paz Vega, a actriz, cun 1.800.000 euros. Ou Isabel Pantoja, cun 1.300.000. Son só algúns dos coñecidos, pero hai máis. A finais de xuño, Facenda publica o listado de grandes morosos. Son os contribuintes que ao rematar 2025 debían máis de 600.000 euros. En total son 5.853 que deben máis de 15.400 millóns. Unha cantidade semellante ao orzamento anual da Xunta de Galicia. O 90% da débeda é de persoas xurídicas, fundamentalmente do sector da construción e do comercio de combustibles. O 10% restante de persoas físicas. Entre os nomes coñecidos atopamos a Mario Conde, cun pasivo de 1,9 millóns, Paz Vega, con 1,8, e Isabel Pantoja, con 1,3 millóns de débeda. Do mundo do deporte aparecen o futbolista Arda Turán, con 1,2 millóns, e o árbitro Enríquez Negreira, cun 1 millón de euros. Por debaixo desa cantidade hai outros habituais como Patricia Conde, Kiko Matamoros ou Bertín Osborne. De feito, na lista de grandes morosos hai máis de 1.000 que repiten todos os anos. O Sindicato de Técnicos de Facenda di que en moitos casos son débedas que dificilmente se poderán cobrar e que da lista do ano pasado só se conseguiron recuperar 220 millóns, o 1,5% do total. Estamos agora na cidade do Vaticano. O Papa León nomeou unha muller como responsable dun dos departamentos máis importantes da Santa Sé, Javier Romero. Sí, o Papa León confirma a liña iniciada polo seu predecesor e pon no cargo dun ministerio vaticano a unha muller, unha relixiosa salesiana, neste caso, Sor Alessandra Smerili. Estará ao cargo do departamento encargado de cuestións sociais, por exemplo, promover o que o Vaticano pensa sobre as migracións segundo a doutrina social da Igrexa. Esta é a terceira muller en ocupar un dos máximos postos de responsabilidade na curia romana. O Papa Francisco abriu a porta ao elixir outra muller ao fronte do ministerio dedicado aos relixiosos e despois o Papa León nomeou a unha laica que traballa en Washington como responsable do Departamento de Comunicación. A elección de Alessandra Smerili, por tanto, confirma unha liña de goberno que parece asentarse no Vaticano. Está que ven é a imaxe desde o espazo da catástrofe en Venezuela. Imaxes da NASA que puido definir o número exacto de edificios afectados en cada zona. Ao sur vemos Caracas, na costa os barrios cercanos ao aeroporto e tamén a zona da Guaira, a máis afectada. O satélite sitúa en cor vermella esas áreas máis devastadas. En total son case 60.000 construccións. O balance de vítimas supera os 1.900 mortos. No sexto día, o rescate de superviventes vólvese un goteo cada vez máis angustioso. Tras máis de 100 horas sepultado, Aarón dalles grazas a Deus e aos seus anxos. ¿Quiénes son sus ángeles? Las personas que estuvieron allí pendientes de mi rescate.
Este cativo de 18 días e a súa nai son outro dos casos que superaron as 72 horas tras as que, segundo a teoría, é casi imposible sobrevivir a un tremor. Entre tanta destrucción, atopar vida, sexa do tipo que sexa, celébrase como unha vitoria. Máis de 2.000 especialistas dunha trintena de países, como estes membros da Unidade Militar de Emerxencias, axudan a unha poboación desesperada por dar cos seus. Cuando terminemos de descartar que hay alguien vivo, pasamos con el de cadáveres y busco a la persona que esté. Para ver. A conmoción inicial tórnase rabia co paso dos días, repítese o lamento pola falta de medios. ¿Para qué trajeron el momento? Tenía que traer una pala, un pico. ¡Hay familia viva! Estas son imaxes da Guaira tomadas polo satélite Copérnicus. Cada puntiño vermello é un edificio danado, case 59.000 segundo o cálculo da NASA. No porto da Guaira xa se está improvisando un depósito para recibir os centos de cadáveres que previsiblemente aflorarán na segunda fase, cando comece o desentullo con maquinaria pesada. Desde hai 6 anos, o sacerdote venezolano Justo Paiva está á fronte dunha parroquia en Redondela. Recalou en Galicia tras unha vida exercendo de párroco na Guaira. Hoxe apela á solidariedade dos galegos para axudar os seus compatriotas castigados polo terremoto. El nivel de desastre es muy grande, 250 y tantos edificios desplomados, muchísimos amigos fallecidos, gente sepultada y que todavía no la han encontrado. Todos tenemos que poner nuestro granito de arena en oración y también en nuestra ayuda material. El Señor bendiga todo lo que se pueda hacer, procurando que no sea solo un amor afectivo, sino también efectivo. Inditex doa 3 millóns de euros para axudar os damnificados. A multinacional galega porá estes cartos en mans da Cruz Vermella venezolana. O donativo destinarase á posta en funcionamento dunha clínica móvil con capacidade para 100 pacientes diarios e a adquisición de auga, mantas, tendas de campaña e outros artigos de primeira necesidade. Outro fenómeno natural deixa impresionantes imaxes. A erupción do volcán Etna en Italia produciuse a uns 3.000 metros de altitude. A fermosura das imaxes está atraendo moitos excursionistas, o que obrigou evidentemente as autoridades a elevar o nivel de alerta na zona. Polo momento, a colada non supón ningún perigo para as poboacións próximas. Couldn't sleep the night you took my hand and pulled me closer. I felt your arms around my neck. Máis asuntos da actualidade deste martes. En busca e captura un empresario de hostelería de Padrón condenado por violar 2 empregadas. O home tiña que ingresar en prisión, pero Patricia non o fixo. Sí, en consecuencia, a Audiencia Provincial da Coruña, con sede aquí en Santiago, notificoulle as partes nun auto que está en busca e captura. O home tiña que ter ingresado en prisión para cumprir unha condena firme de 23 anos de cadea que lle impuxo o Tribunal Supremo por agredir sexualmente durante anos a 2 empregadas as que ameazaba con que perdían o traballo aproveitando a súa precariedade. Os abusos comenzaron no 2014 nun caso e no 15 noutro. O acusado tiña rexentaba unha tapería, unha vinoteca e un restaurante en Padrón, onde unha das víctimas traballaba de camareira e a outra traballaba de cociñeira. Patricia, seguro que lembran estas imaxes gravadas na Coruña. Son de agosto de 2024. Así encaixaba o coche contra a terraza dun bar no barrio dos Mallos un condutor. Logo dunha discusión de parella, acelerou e empotrou 3 veces o coche contra a cafetería sen importarlle as 15 persoas que había dentro. Hoxe declarouse culpable. Aceptou 14 anos e medio que na práctica quedarán reducidos a 7 porque sofre varios trastornos mentais. E xa recibiron a alta hospitalaria os últimos pacientes ingresados no Arquitecto Marcide de Pologromo de hepatite A en Narón. 20 persoas consideradas contactos estreitos foron vacinadas tras a detección deste gromo. A espera dos resultados das mostras para determinar se os casos están vinculados co mesmo gromo, a investigación para detectar a posible fonte de contaxio permanece aberta.
A figura de Eduardo Barreiros, o ourensán que liderou o sector da automoción na España do século XX, segue levantando paixóns. Un dos seus grandes admiradores recompilou máis de 2.000 miniaturas dos vehículos fabricados polo que chamaban Henry Ford español. A última, un basculante de xoguete. Un volquetón Barreiros de Pallá, da casa de xoguetes Pallá, non? E isto, eu recordo que era pequeno, e todos os nenos queríamos ter este camión. É a última adquisición de Alfonso, atopouno nunha feira en Medina del Campo. Sumase aos arredor de 2.000 obxetos da súa nutrida colección de Eduardo Barreiros. Este defeito é dos Saldos Arias de Madrid, que tamén houve Saldos Arias en Vigo. Supoño que este coche viría a Vigo moitas veces, a traer mercancía. Unha afección que lle ven desde pequeno cando se cruzaban con el na rúa Ourensá do Paseo e que se cimenta na admiración que sente polo empresario coñecido como Henry Ford español. Tractores, autobuses, motores de barcos, carretillas elevadoras, un tinglao espectacular. E fixo un paisano noso, que era de aquí de Ourense. Eu a veces soño e penso que estou metido na fábrica, como facía ele, en un coche, mirando para que se facía ou que non se facía. No bar, a xeito de museo, exponso unha pequena parte do seu tesouro, inabarcable para tan reducido espazo. E iso que ainda lle faltan cousas. Faltame o 270, o primeiro modelo, o que empezaron en grande, en pequeno teño, pero en grande non o teño. Iso sí, non dubida que o acabará atopando. O mundo da moda volve pousar a súa ollada na tradición artesanal galega. Inditex incorpora en varias coleccións o encaixe de camariñas. O traballo das palilleiras estará nos escaparates de todo o mundo. En Camariñas a arte de palillar non se detén. Elas son tres das máis de medio cento de palilleiras de Camariñas e comarca que traballaron nas novas coleccións de fogar e moda xuvenil do grupo Inditex. Moitísima palilleiras de Camariñas, de Xaviña, Ponte do Porto, incluso de pueblos que pertenecen a Vimianzo. Foron case 6 meses de intensa actividade para atender a encarga do xigante téxtil. Probando varios tipos de esquinas, de tipos de puntillas, hasta que despois ao final ele optaron por unha e aí é onde se puxo toda a xente a traballar. Modistas, palilleiras, todo. O que facemos nos equipos era o que se fixo cas toallas. E despois a parte da roupa, pois xa levaban eles os encaixes, e a que non, pois facía o norma. E froito da colaboración entre o Concello de Camariñas e Inditex, unha cooperación iniciada en 2024 e que se retoma dinamizando a comarca. Agora, pois, puxos a palillar moita xente, porque unha axuda cando ven é boa, pero desto de vivir desto non. Moita xente que tiña abandonado o palillo retomouno. Eso tamén é moi importante, que haxa tantas mulleres palillando e que haxa traballo para todas. En xullo agardan facer as últimas entregas, todas pezas únicas as que o encaixe de Camariñas aporta o valor do exclusivo e feito a man. E de novo, grazas. Volvemos ser líderes de audiencia grazas á súa fidelidade. A Galega rexistra neste segundo trimestre do ano a segunda mellor marca en audiencia da súa historia, un 26,9% de cota. Tamén medramos na radio pública, que acada os 111.000 ointes de luns a venres. No último estudo xeral de medios que avalía as audiencias, a TVG volve a ser líder. Supera en 10 puntos a seguinte na lista. Lidera a franxa da sobremesa con picos do 54% durante a emisión do Galicia Noticias e tamén ocupa o primeiro posto nos informativos da tarde e na franxa máis competitiva no prime time, con case un 21% de cota, con Land Rover máis show e con Luar. O dato de audiencia, un 26,9%, é o segundo mellor da súa historia. O primeiro é deste mesmo período ano pasado, cando se chegou ao 27,1% de cota. Son boas novas tamén para a Radio Galega, que segue a ser a emisora pública máis escoitada en Galicia. O número de ointes medra un 20%. Coa suma de Radio Galega Música, son 143.000 ointes entre semana. Se teñen un instante esta noite, paga a pena botar unha ollada cara ao ceo. Atoparán a primeira lúa chea do verán, a que chaman lúa de Amorodo. Non pola súa cor, senón porque este o tempo desafroita. A súa traxectoria é moi baixiña, polo que semella moito máis grande. Teñen que buscala no sueste, un pouco despois das 11. Estas son imaxes de onte en Santiago, ca lúa acariñando a catedral. Ata mañá, feliz noite.
sight. But they don't bark and they don't bite. They keep things loose, they keep things alive.